Bo día. Por segundo ano consecutivo facemos este acto de fin de curso telemático, porque así nos obriga as circunstancias do COVID. Sabedes que este centro é moi pequeno e ainda que quixéramos facer o acto presencial coas medidas que se exixen, pois non poderíamos porque non temos espacio suficiente. Entón, pois non nos queda máis remedio que facelo telemáticamente. E ademais, sabedes que estades recibindo novas do que está ocurrindo, pois cos estudiantes que viaxaron a Mallorca e que despois, a volta de Mallorca, pois participaron en actos de fin de curso e que dai eso dou lugar a que aparezcan estes gromos tan relevantes como é o caso de Pontevedra, non? Bueno, pois en San Clemente pois somos prudentes e por eso facemos o acto telemático. A finalidade do acto é felicitarvos a todos os que remataste os estudos, felicitar as vosas familias tamén, porque xa, unha vez que xa tendes os títulos, tanto no caso dos ciclos como no bacharelato ou incluso na ESO, pois xa é un paso moi importante para vos de cara pois a ter un futuro mellor, que esperamos que sexa así, que sexa mellor. O que pasa que estamos nunhas circunstancias que tampouco podemos falar moito de cuestións laborais, etc. Pero bueno, felicitarvos a todos por conseguir chegar a esa meta. Eso, pois agora tendes varias posibilidades, pois seguir estudando, que no caso dos ciclos, pois moitos de vós seguides estudando, e outros, pois, tendes a posibilidade de obter emprego. Temos xa unhas cifras dos que rematastes agora a FCT, pois que moitos de vós pois xa vos quedades traballando na empresa na que fixeste a FCT neste curso, ao longo do curso, nas distintas quendas da FCT, 56 alumnos e alumnas pois xa quedastes traballando na empresa na que fixeste as prácticas, e outros pois teredes nos próximos meses seguro que xa topades emprego, porque tendes a ventaxa de que cursastes uns estudos, como son os estudos dos distintos ciclos de informática, que ao contrario do que pasa noutras actividades, pois a informática está en auxe, non? Está en auxe porque é unha disciplina transversal a todas as profesións, todas as actividades, e entón pois as empresas necesitan, as empresas de calquera sector pois necesita informatizarse, e entón pois no vosso caso pois tedes a sorte de que ides a ter emprego. Agora, e se non, pois seguir estudando, que tamén sabedes que precisamente en informática hai que estar estudando sempre, hai que estar sempre ao día, porque o que estudiades hoxe, pois o mellor mañá xa cambia, entón pois tenes que estar sempre ao día. En este sentido, pois tamén comentarvos que precisamente en San Clemente este curso vaise, o próximo curso 21-22, vaise a iniciar un ciclo de ciberseguridade, un curso de ciberseguridade, que é un curso de especialización. Xa sabemos que moitos de vós xa estades sabedores desta noticia, pero por si algún non sabe, pois que se ve o vídeo que se está grabando agora deste acto, pois que sepa que se rematastes agora o ciclo e tendes, ao mellor non queredes ir á universidade, queredes seguir estudando, ou estes que estades esperando, que non tendes emprego ainda, pero que estades esperando a conseguilo
nos próximos meses, pois podíades aproveitar para facer este ciclo que seguro que vos vai a facilitar moito máis a saída laboral. Canto ao alumnado de bacharelato, pois tamén felicitarvos a todos. Estas ensinanzas de bacharelato son unhas ensinanzas para persoas adultas, que todos vos, a maioría de vos, pois tendes unha serie de circunstancias diferentes ás que ten o alumnado do sistema ordinario, pero vemos que pois ano tras ano moitos de vos, este ano pois algo menos de 50, pois conseguiste delo o título, creo que foron 48, bueno, agora pois os últimos, despois das revisións dos exames, pois podemos estar en 50, 52. Bueno, pois esta tamén é unha noticia moi boa para vos, porque os que estades traballando, o mellor, ao ter o título de bachiller, seguramente podedes mellorar no vosso traballo, outros podedes facer un ciclo formativo, un ciclo, no caso do bacharelato, pois un ciclo superior, que vos pode facilitar pois que poidades conseguir un traballo mellor ca si non tuverades nada, claro, e incluso algúns de vos pois ides á universidade, non? Este ano, pois, tuvemos a boa nova de que non só nos ciclos formativos, que nos ciclos formativos sempre temos un alumnado. Eu falo máis dos ciclos formativos porque é a enseñanza máis presencial que temos aquí, non? Inda que sabedes que hai presencial, modular e distancia, pois en San Clemente a presencia de alumnado pois dalla os ciclos formativos. Nos ciclos sempre hai alumnado que destaca por riba dos demais. Entón, neste caso, este ano temos, no caso de segundo de edad, o alumno Diego Lois Espasandín, que obtivo matrícula de honra. No ciclo de edad temos a Daniel Lueiro González, que é de presencial modular de edad, que tamén tuvo matrícula de honra. Temos a Anxo Vilar Vázquez, de segundo de asilo ordinario, que tamén ten matrícula de honra. E como vos decía antes, tamén este ano, no caso do bacharelato telemático, pois a alumna Rosalía Soto Rey tuvo a mellor nota de Galicia na SABAU, nas probas de selectividade. 3 alumnas de Galicia, unha de Coruña, outra de Vila García e Rosalía de aquí de Santiago, empataron a nota, sacaron unha nota media, bueno, unha nota na ABAU de 13,96, e ao mesmo tempo, pois claro, Rosalía en San Clemente pois tivo matrícula de honra no bacharelato. Pois quédame decir algo ao alumnado da ESO. O alumnado da ESO aí maioritariamente o alumnado sí que é adulto no sentido estricto, porque, bueno, adultos xa sabedes que desde o punto de vista normativo son calquera persoa que teña máis de 18 anos, pero bueno, temos tamén algunhas excepcións. A norma establece algunhas excepcións pola que algúns menores poden estar tamén matriculados nestas ensinanzas, excepto en algúns casos concretos onde temos alumnado menor ou, ainda que non sexa menor, pois moi xoven, pois que ainda fai pouco que saleu do sistema ordinario. En xeral, o alumnado da ESO suele ser persoas maiores, o sea, adultas, no sentido estricto, adultas, persoas que suelen ter problemas pois para compatibilizar os estudos co traballo, coa atención aos asuntos familiares, porque desgraciadamente a maior parte dos traballos domésticos pois ainda siguen facendo as mulleres, e as mulleres son maioritarias nestas ensinanzas.
aproveito este acto de fin de curso, que ademais é o meu último acto como directora e como profesora, porque xa me xubilo este ano, para felicitarnos a todos, pero tamén aproveito para darlle as gracias a todas as maestras e mestres que nos concellos pois vos axudan con estes estudos, porque ainda que son uns estudos telemáticos e hai unha aula virtual na que vos poderíades seguir, pois algúns de vos teríades verdadeiras dificultades se non poderades contar co apoio das mestras e dos mestres dos concellos que vos imparten esas clases nas aulas que o concello pon a disposición e que vos insisten, están, por así decirlo, riba de vos para que ao final pois todos acabedes conseguindo o título. Levamos 20 e pico anos, 21 anos con estas ensinanzas e durante todos estes anos pois xa son miles de persoas que xa obtiveron título gracias a estas enseñanzas telemáticas. Entón, xa non me queda nada máis que despedirme, facer un chamamento a que sexades responsables en todo relacionado co COVID, que sabedes que no verán pois todos, agora que ven o bo tempo e que ademais levamos moito tempo xa con restriccións de todo tipo, pois todos queremos disfrutar un pouco da vida, por decirlo así, pero seguro que podemos facer, pero con responsabilidade. Pensade que vos podedes divertir, que podedes sair, que podedes facer unha vida máis ou menos normal, pero con sentidiño, que é o lema que ten a Xunta de Galicia. Porque pensade na vosa familia, nos vosos veciños, na sociedade en xeral. Debemos de procurar evitar os riscos para nós e para os máis próximos, pero tamén para todos en xeral. Entonces, chamamos a que sexades responsables, cumplades coas normas, pero eso que non impida tamén que vos podades divertir como corresponde, non? E xa me despido, aproveito para presentarvos a miña esquerda está o actual xefe de estudios, Víctor Lourido, que moitos de vos xa coñeceredes, ou polo menos algún contacto telefónico moitos de vos xa tivestes ou telemático con el, e que vai a continuar coas rendas de San Clemente como director nos próximos anos. A miña dereita José Campos, que é o secretario actual do centro, que tamén vai a continuar no equipo directivo de Víctor Lourido, e que ademais agora pois vai a dar lectura a todo o alumnado que se destacou durante este curso pois en distintas actividades complementarias que se van ao longo do ano. Ainda que este ano tuvemos todas estas restriccións que xa sabemos, porque moitos, porque a maioría xa as vivistes, pois, ainda así, celebráronse moitísimas actividades. O que pasa é que, ao ser maioritariamente telemáticas, pois non tuveron unha presencia no centro como nos outros anos, entón moitos de nós podemos pensar que este ano non hubo actividades complementarias, pero sí que hubo moitas, e oídes saber agora a hora de nomear a todos os premiados nesas actividades. Bueno, entón, dou a palabra ao secretario para que vaya nombrando a todo este alumnado o que de novo o felicitamos e o animamos, pois no caso dos que escribiron, pois que sigan escribindo, no caso dos que fixeron algún tipo de actividade relacionada pois coa nosa lingua ou coa igualdade entre persoas, pois que sigan profundizando nelas.
paso entón a dar lectura aos diferentes premiados nas distintas actividades e concursos que se celebraron ao longo do curso. Ben, en canto ao equipo de dinamización da lingua galega, o 11º concurso de felicitacións de Aninovo, os gañadores foron Marcos Javier González Mayo, Alejandro Rey Otero e Iago Odesido de la Fuente. En canto ao roteiro, Rosalía de Castro, a gañadora foi Noelia Acuña Martínez. En canto ao 6º certame de relato breve, os gañadores foron Sergio Gómez Lajos, por Berros, Ismael Alonso Lorenzo, por Marzo Infinito, Antón Labraña Barrero, por O Indómito número Pi, e Ione Morales Rodríguez, por Margarida, Noelia Acuña Martínez, por Un Día Máis, Damián Garrido, por Fraga Moura, Carme Otero Cruz, por Ciclos Vitais, Ignacio David Valls Bordera, por Crecemento, Deterioro, por Rosa Castiñeiras Fariña, por Esa Chamada, Luis Pérez Vázquez, por Familias Desavindas, e Javier Fernández Peón, por Alma Esmorecida. En canto ao 6º certame de microvídeos, os gañadores foron Sergio Gómez Lajos, José Ángel Rubico Ferro, Marcos Vence e Isabel Gamallo, Manuel Varela e Isabela Sobrino, Kevin Pais Castiñeira, Tiago Gómez e Óscar Dosil, por O Principeciño, Carlos Gutiérrez, Iago Codesido, Óscar Luis Martínez e Manuel M, por One Punch Man, David Boado, Adrián Chenel, Roberto Rodríguez, Joao Abergaria, Hugo Gómez, por O Capuchiño Vermello, Marcos Castro Bello, por As Vantagens de Ser Invisible, Rubén Nieto, José Ángel e David Castro, por Os Jogos do Fame, Brais, Rita, Javier, Susana e Pablo, por Historia de unha gaviota e do gato que a ensinou a voar. En canto ao 11º concurso europeo de marca páxinas, o primeiro premio foi para Sergio Gómez Lajos, do IE San Clemente. O segundo premio foi para María José Valeirón Tato, que tamén é do IE San Clemente. O terceiro premio foi para Carlos Mariano Martínez Bourío, tamén do IE San Clemente. E logo conseguiron accesit Hugo Álvarez González, do IES Cosme López Rodríguez, de Arrúa, accesit para Érica Fernández García, do IES Monterroso, accesit para Manuel Ramallo Blanco, do IES Praia Barraña de Boiro, accesit para Érica Méndez Domínguez, do IES A Cañiza, accesit para Samuel, do IES Rei Don García de Nájera, de La Rioja, e por último accesit para Alba Vieiro, do CEI Ramón María del Valle Inclán de Oleiros. O 34 concurso literario de relato foi gañado por Elena Beceiro Cagia, por O Outono, por Paula Diz Parrondo, por Covid-19, e Rosa Castiñeiras Fariña, por Gustavo. Despois, o 34 concurso literario de poesía foi ganado por Charlie Martínez, por Que Ganas, Ione Morales Rodríguez, por Leoa, e Conchi Álvarez, por Entre o Ceo e o Mar. O primeiro concurso de proxectos innovadores foi gañado por Sergio Gómez Lajos, por Séculos Escuros, Carlos Mariano Martínez Bourío, por Só para Persoas Maiores, José Ángel Rubico Ferro, por Supermercado Seguro, e Javier Carrillo Freiría, por Corrector Traductor de Galego. Ben, en canto ao obradoiro de igualdade, o concurso Cartaces 25N
foi gañado por Marcos Vence Ruibal, por Iago Codesido de la Fuente, Marcos Castro Bello, David Castro, Sergio Gómez Lajos, Óscar Rosil Ramos, Eduardo José Bastón Nodar e Rosa Castiñeiras Fariña. O concurso logotipo foi gañado por Adrián Barros Batalla. O primeiro certame radiofónico Mulleres na Sombra foi gañado por Rosa Castiñeiras, por Minia e as Estrelas, Sergio Gómez por Ángela Ruiz Robles y Sergio Gómez, y también Ángela Ruiz Robles junto con Carlos Mariano Martínez. O primeiro concurso Experiencia Lectora foi gañado por Ignacio David Valls Bordera, Rosalía Rodríguez Cruz, Adrián Vieites García, Lois Búa Sambaz, Sergio Gómez Lajos, Olga Cuervo, Rosa Castiñeiras Fariña e Isabela Sobrino. E por último, o primeiro concurso Proxectos Innovadores de Igualdade foi gañado por Noelia Acuña Martínez, por Unha Caixa, un mural e centros de experiencias, por Manuel Esperón Parada, por Ecoturismo Feminista de Proximidade, por Rosa Castiñeiras Fariña, por Sudo Update, Actualízate, e David Castro Cerqueiro por Cafetería de Lectura. E xa está, non hai máis. Bueno, pois darvos as gracias pola importante participación en moitísimas actividades, como acabades de oír, tanto o alumnado como a moito profesorado, porque algún deses nombres que acaba de citar o secretario, pois son profesorados, sobre todo na parte referida á innovación. Tamén aproveitar para decir que o centro, claro, igualmente, gracias ao alumnado participante e ao profesorado que leva que leva e-twinning, pois este ano, San Clemente, despois de ganar durante moitos anos distintos sellos de calidade, este ano tamén, pois este ano conseguimos o afamado Premio Nacional e-twinning. Todo, pois, gracias á participación vosa. Dou a palabra a Víctor Laurido. Sí, bueno, yo solo quería, efectivamente, gracias al profesorado y al alumnado del centro, el trabajo que realiza día a día, pues tenemos estos resultados que os comentó la directora y el secretario, pero muy especialmente durante todos estos años queríamos agradecer a los profesores de San Clemente el trabajo desarrollado por la que fue durante estos años la cara visible principalmente en el IE San Clemente, que es nuestra directora, que ojalá pudiera estar con nosotros unos años más, y esperamos que el trabajo que hizo durante este tiempo, pues la línea esta cambió durante estos años, podamos seguir durante los próximos años en esa misma línea. Y pues eso, agradecer muy especialmente a Carmen el trabajo desarrollado durante estos años, que gracias a ella el centro pues está bien. Bueno, gracias, Víctor, gracias a todos. Non podo máis que dar gracias, infinitas gracias, toneladas de gracias, porque foi un gran placer para mí traballar no ensino público, pero especialmente durante 36 anos en San Clemente. Todo o que se fixo, todo o que este centro pois leva andado, pois sin duda foi gracias a todos, a todos, desde alumnado, profesorado, personal docente, a todos. Se non hai unha colaboración de todos, pois non funcionan as cousas. Somos un equipo, todos, cada un na súa
no seu papel que toque, pero temos que esa conexión, esa axuda de todos, pois é o que nos vai ir para adiante. Estou segurísima de que agora eso vai a continuar así, incluso estou segura de que en moitos aspectos se vai a pegar un salto importante en San Clemente, porque, claro, a xuventude do novo director comparado coa edad da actual directora, pois ten que dar lugar a ese salto que xo estou vendo, vos ainda o mellor tardades uns meses, pero xo levo vendo, estou segura de que vai a ser así. Moitas gracias, damos por rematado o acto.